Nesta casa naceu no 1914 o poeta Xosé María Díaz Castro. Desde hoxe a recuperación e posta en valor desta construcción é algo que está moito máis próximo. Deputación e Asociación Cultural Xermolos firmaron un convenio de colaboración grazas ao que se poderá asumir os custes de redacción do proxeto de reforma. É un primeiro paso, supoño que despois, unha vez realizado o proxeto, financiado o proxeto neste convenio que firmamos, son 10.000 euros para... Para a realización do do proyecto, pois pues, nós tamén vamos a asumir o compromiso de de seguir pois pues, ca a restauración da casa. A casa complementará o centro de interpretación e a chamada Ruta da Pedra de Díaz Castro, levados adiante pola Deputación e o Concello de Guitiriz hai xa catro anos. Foi creo que o punto de partida para que se coñecera esta zona e para para dar eh pois pues, apertura a certos camiños que non non estaban utilizables. A casa pretende ser máis ca un museo, converténdose na que se chamará Casa da Xente, un espazo co que revitalizar o rural. Queremos demostrar a forza e a máxia do noso rural. Quixéramos que, recuperando o Vilariño, tamén recuperemos o país e Galicia e moitas aldeas. A Casa do Poeta utilizarase tamén para celebrar xornadas dedicadas a paisaxe, a memoria histórica, a literatura, ou as artes na chaira. O